A Asociación de Veciños do San Xoán da Alameda de Chantada é unha das asociacións veciñais con máis actividade da comarca. Nesta ocasión teñen organizada unha excursión a Portugal, máis concretamente a Viana do Castelo. Aproveitarán tamén para visitar algúns lugares emblemáticos do sur das Rías Baixas como o Monte de Santa Tegra. O presidente da asociación, Francisco Viñas, achegouse ata Tele20 para lembrarlles aos socios que pasen a recoller os billetes para a viaxe. Acabase o tempo para recoller os tickets para poder ir á excursión esa que vamos facer a Portugal, mismo ali, bueno, a cidade que ten as murallas, que ten o castelo ali diante, non? E ao mesmo tempo despois comeríamos no Rosal e marcharíamos a visitar Santa Tecla. A mellor se pode ver alguna cousa máis, como é Tui ou así, polo tema da catedral, é antigo que sexa eso. Pero, bueno, sin moito máis tampouco, porque senón o que facemos é andar moito en coche, e non interesa. E era eso, simplemente, que se vayan acordando que algúns que quedan por aí, que sei que veñen, pois que se acorden de que coller os tickets. As persoas que non sexan socios tamén poderían participar na excursión se non se ocupan todas as prazas. Os que non son socios terían que pagar un pequeno suplemento. Aquela xente que non sexa socios que queira ir, tense que limitar a esperar o día 12, se o día 12 sobraran plazas, pois poderían ir, claro, pagando 5 euros máis con socio, pero, bueno, tampouco sería moito, non? O precio para os socios son de 25 euros, comida e viaxe. E o precio para eles, pois, serían de 30 euros, comida e viaxe, igual que nós, exactamente igual mesmo que nós. E, bueno, que se animen todos que queiran, porque da outra excursión que fixemos, pois quedaron moi contentes, a ver se desta volven a quedar outra vez contentes. É a nosa ilusión.